Moi boas a todas e a todos e, bueno, benvidos a outro directo máis Orgullo Galego despois desta Semana Santa que a verdade xa había ganas de ter uns días de descanso, pero nada, nos retomamos estas conversas. Como sabedes, bueno, a conversa que temos hoxe con Minguante é unha das distintas conversas que temos, non, encadradas dentro dun proxecto impulsado pola cooperativa Xuseia, que apoia, colabora a área de patrimonio da Deputación de Coruña, e que Orgullo Galego fai parte, por unha parte, a difusión dos videoclips e, por outra parte, as conversas en Twitch, non? Estivemos xa con a Alan Rickman, tivemos a con Tecor Societario, tamén con Sofía Espiñeira, e hoxe con Minguante. A semana pasada saiu o seu... A semana pasada non, perdón. Onte saiu o videoclip que vou a deixar por aquí un enlace no chat que tedes que ver, que está moi guai e que eu recomendo. Tamén o tedes no noso Instagram, nas súas propias redes e que, bueno, é moi interesante, non? Antes de dar paso a Miguel, dicir tamén que esta conversa vai a quedar logo subida no nosa canal de YouTube, vai a quedar subida tamén en formato podcast no iVoox, e nada, animarvos a que se non o podes ver enteiro ou a xente que non pode estar en directo, pois vai no ter subido aí a partir de mañá, pola mañá. Hoxe a idea é falar un poquinho pois sobre o percorrido do grupo, falar tamén pois sobre este proxecto que levou adiante a cooperativa Xuseia, que nos vai levar xa ata finais de abril, e tamén se tedes algunha pregunta, pois adiante, deixadas polo chat e intentarei metelas. Nada máis, voulle dar paso. Vamos a comezar entón a conversa. Vamos a ver. Aí. Moi boas. Hola, boas, que tal? Que tal? Que tal todo? Moi ben. Aquí por primeira vez no Twitch, así que un pouco perdido, pero ben. É a primeira vez, non? Sí, a primeira, total. Bueno, esperamos que sexa a primeira de moitas. Esperemos. Eu, na maioría das conversas que teño, a maioría da xente tamén é a súa primeira vez, pero bueno, é unha plataforma que chegou xa para quedarse, e bueno, mentre poida servir para dar a coñecer así proxectos como o voso, pois perfecto, non? Claro que sí. Hoxe, bueno, Minguante non é ti só, pero vamos a conversar contigo do proxecto. Vamos a falar pois un poquinho, vamos a comezar primeiro a primeira parte sobre o voso proxecto. Entón, a miña primeira pregunta é que é Minguante e quen forma parte dese proxecto? Pois mira, unos concertos sempre dicía que Minguante é unha unión temporal da convivencia entre Óscar Martínez, que é o cantante o guitarrista de varias bandas, entre elas Marmotafil, e eu, que son Miguel Alonso e son cantautor. O que pasa é que o chiste estivo ben os primeiros concertos, pero logo nos fomos liando e entre 2018 e 2020 pois fixemos como 150 concertos claro, a partir de aí pois xa empezamos a entender que era igual o proxecto principal, non? Ostra, 150 concertos e tiñades o voso, digamos, o voso traballo aparte diso? Sí, claro. Nós somos os dous profes de guitarra e Sí, aparte temos outros proxectos musicais tamén. sí. Claro, aí 150 concertos, eso, que estabas tocando todas as semanas, non? Sí, dicíamos que era un pouco o segundo traballo, non? Era sair Sí. o venres de traballar e poñerse a tocar toda a fin de semana, non? Eso, falamos un pouco, pois, bueno, antes de nada, é verdad, por que ese nome? Por que Minguante? Pois, bueno, igual se estivese Óscar te daba outra explicación, pero a verdade é que buscábamos os dous xuntarnos e de algún xeito minguar, non? Levar o noso proxecto a pequenos locais, Sí, el tiña eso, tocaba en bandas indies máis grandes, eu a pesar de facer música de autor sempre levaba unha banda detrás, e queríamos ter un proxecto que fose moi intimista e que nos permitise de algún xeito tocar en sitios nos que non podíamos tocar sempre, non?
sempre cun formato pequeniño de 2 guitarras acústicas, percusión, etc. De aí Minguante. Digamos, en que ano empezou o proxecto? Empezou, como falabas ti, en 2018 ou Sí, empezou sí, sí, antes? 2018. Sí, Fixemos un par de concertos antes xuntos cos nosos nomes, é dicir, Óscar Martínez e Miguel Alonso, así nun sí. par de bares, e como funcionou, logo empezou Minguante. Sí. E unha pregunta, que, bueno, sempre fago, aínda que moitas veces, bueno, non a todos os grupos, non, pero moitos custalle definirse nun estilo concreto. Como vos definiríades? O sea, cal dirías que é o vosso estilo no que definides, digamos, a Minguante? Sempre é difícil, no, poñer etiquetas, pero nós sempre que temos que poñer unha dicimos que facemos pop de autor. Que claro, logo se escoitas o disco, pois hai cancións máis tirando o folk, digamos, hai cousas moi indies e tal, pero creo Sí, que onde máis claramente nos encadramos é no pop de autor. no pop de autor. Sí. E tamén quería preguntarche, bueno, dicías que erades profesores, como comezou, digamos, o vos interese, ou neste caso o teu interese pola música, que derivou, pois eso, ser profe e a ter Ujú. unha banda hoxe en día? A verdade é que eu fago música case dende sempre, non? Dende que collín a guitarra por primeira vez aí na preadolescencia, dende entón foi como un camiño moi normal para min, non? Empecé a facer cancións, empecé a tocar en cousiñas, ata hoxe, digamos, non foi un camiño tan natural que non te sabería dicir cando empecéi, non, a facelo. Xa, pero vamos, xa algo que formou parte xa Sí, sí, desde moi totalmente. tempo atrás, non? Sí. Jova, comentabas antes que eso, 150 concertos entre 2018 e 2020, Ujú. logo imagino que chegou, claro, o COVID e aí hubo un Sí. parón total, non? Sí, sí, foi un parón tremendo para nós que xa seguíamos un pouco nesa liña daquela e tiñamos xa un montón de concertos pechados para os seguintes meses e claro, caeron todos. E para nós foi moi problemático porque ademais xusto o día que nos confinaron recibimos o máster do primeiro EP de Minguante, que Sí, pretendíamos empezar a mover e tal. Entón, de feito, o que o noso disco naceu de aí, digamos que naquel momento entendimos que non era o momento para publicar aquilo, ¿no? claro. Seguimos grabando ata que en 2022 pois saíu o disco, non? Claro, porque foi un momento que incluso o sea, sobre todo os primeiros meses, non, para producir e todo iso era moi complexo e digamos que o que se creou naquel momento, naqueles meses previos, é como que de golpe tuvo que esperar casi 2 anos, non, para Sí, sí, no noso caso foi tal cual así, xa che digo, foi atoparnos cunhas cancións que tiñamos gravadas e queríamos ensinar, pero que non tiñan moito sentido, non? E o que aproveitamos eses meses foi para seguir grabando cada un dende a súa casa maquetas de cousas novas e sí. cando puidemos poñelas en común, non? E sobre os vosos temas, eu quería preguntarche, eso, como é a creación dos temas, como, digamos, como é ese proceso para compoñer os temas, meterlle a música, as letras, etcétera. Ujú. É que nós aquí Minguante sempre dicimos que somos un proxecto 50-50, non? Hai cousas que son totalmente de Óscar e cousas que son totalmente miñas. Sí, Entón, moitas veces actuamos como planetas autónomos, non? Eu vou facendo cancións, ensínollas a el fai o mesmo comigo. Logo hai outras veces que poñemos cousas en común, letras miñas que eu poño a músicas del, pero é verdade que traballamos bastante por separado ata que logo nos xuntamos. sí. Por exemplo, as letras, Ujú. quero dicir, un pouco, pois, a temática, como, quero dicir, a ser, como escolledes, digamos, quero dicir, as letras en sí, como bebedes, pois, un pouco, pois, situacións, vivencias persoais ou da situación xeral que hai a nivel social ou... Sí, eu no disco vas a topar de todo, digamos, dende esta canción que saiu no videoclip, que é unha experiencia persoal miña, non? Sí, A cancións como o anterior single que sacamos, que se chama O teu compás, no que Óscar fala, pois, da súa vivencia no sistema económico no que vivimos, non? sí, Hai incluso unha canción que fixemos durante a pandemia que se chama Non me queda nada, na que nos poñemos na pel dunha especie de millonario, non? Que perde todo, que é o que pasa con el, non? Entón, sempre sí. facemos algún chiste sobre eso nos concertos. É dicir, hai moitas temáticas que tratamos e non tampouco temos unha liña concreta, non?
Mm. E logo xa no 2022 que sacaste o disco A Incrible Historia dos Homes Minguantes, quero dicir, que nos podes contar del e tamén, digamos, como foi o recibimento dela, dende esas ata o día de hoxe? A verdade é que estamos moi contentos co disco, inclúe 9 cancións que fomos grabando nestes 2 últimos anos, non? É un disco totalmente ecléctico, hai dende cancións tremendamente pop a cousas moi folkis, a cousas un pouco máis guitarreras tamén, non? E as temáticas tamén son, como te decía antes, son moi variadas, non? E a verdade é que a xente recibiuno, eu creo que moi ben, moi ben, e é a nosa base en directo, claro. O sea, realmente, seguides ata a día de hoxe, bueno, non facendo só presentacións del, pero, quero dicir, Ujú. é o que sigan tendo os vosos directos, non? Sí, sí, dende 2022 digamos que a base principal dos concertos é este disco, que Mm. estivemos presentando todo o verán pasado, estivemos parando aí un poquiño en inverno, pero xa retomamos, e que presentaremos durante todo este verán tamén. O sea, aínda vai continuar agora, digamos, a Sí, presentación. supoño que despois de verán xa pararemos para pensar no seguinte, pero sí, tocaremos bastante en verán, espero. E a xente, aparte, bueno, de escoitalo nas plataformas, quero dicir, pode mercalo, tédelo nos concertos dispoñible Sí, para mercar sí, ou... fixemos unha edición física pequeniña, en CD aínda, e Pues, e si, ainda quedan algunhas copias, a verdade é que se vendeu moitísimo máis do que esperábamos, pero queda algunha cousiña aínda por aí que venderemos estes meses que ven. e tedes pensado sacar en vinilo ou aínda non? Estivemos pensando, pero a verdade é que, bueno, se alguén mira os prezos de fabricación de vinilos son bastante caros, Moi caro, sí. deixámolo seguramente para a seguinte, pero sí, estivo aí pensado. É que agora eu creo que casi quen compra, non creo que casi compra máis vinilo que É CD, non? posible, sí, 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 O que pasa é que, claro, posible. o coste de produción xa tería que ser un precio elevado porque o coste de produción é moi caro, claro. Sí, no seguramente sexa o último proxecto que saquemos en CD, digamos, porque agora Sí, xa se estilan outras cousas, pero sí queríamos facer o primeiro disco de Minguante que tivese esa pequena edición física, non? sí. E entrando un poquinho, pois, no proxecto este, pois, que deu, digamos, motivo a esta conversa, non? Eu quería preguntarche como foi a experiencia de gravar nas Torres Altamira, porque, claro, unha cousa, digo eu, estar nun escenario que tamén, bueno, ten o seu e tal, non? Pero logo, claro, gravar nun sitio así histórico tan importante e tal ten que ser impoñente, non? Sí, a verdade é que temos que contar que nós xa graváramos unha pequena cousa nas Torres de Altamira, Hostia, porque, non un videoclip completo, pero tanto Óscar como eu, con outra xente, temos unha banda infantil que se chama Música Miúda, sí. na que facemos música infantil en galego. Ten un videoclip que saiu o ano pasado no que hai un pequenísimo fragmento que nas torres. Entón, bueno, xa sabíamos, xa non fomos de novas, digamos, pero é Sí. verdade que nunca estiveramos tanto tempo ali grabando. O sitio non o escollestes vos, non? No, pero bueno, é verdade que escolleron supoño porque somos de cerca, eu vivo como a 5 minutos das torres. Entón, Ah, sí, sí. sí, O sea sí. que fora moitas veces e xa coñecía moi ben o sitio. Sí, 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 sí. E canto tempo vos levou gravalo, por curiosidade? Estivemos unha mañá grabando. A verdade é que Sí, non foi unha grabación especialmente pesada nin nada. Temos feito outras cousas bastante máis liosas a nivel sí. de horarios. E a verdade é que foi moi levadeiro. E por que por que escollestes o tema este, os gatos máis toros e París, non? Sí. Por que escollistes ese tema para este vídeo? A verdade é que fundamentalmente porque era a seguinte canción que íamos sacar de single do disco. Digamos, tiñamos a idea de nalgún momento darlle un videoclip, ¿no? E como xurdiu esta oportunidade co proxecto da Deputación, pois decidimos que fose esa, máis que outra cousa. Sí, sí, sí. E un pouco como estades vivindo, bueno, é certo que o videoclip ainda saíu onte, ainda, bueno, necesito uns días para ter percorrido, pero dende onte, e por unha parte, como o resultado, como valorades, como desde que se publicou onte?
A verdade é que nos gustou moitísimo, temos que dicir que nos pareceu un videoclip moi chulo, aparte o que dicías de xa simplemente o feito de gravar nas torres de Sí, Altamira, non, pois xa é impresionante o que se vai ver, independentemente do que fagamos nós, non? Gustounos moito, a verdade. Sí, sí. E nestas un pouco máis de 24 horas, o como está sendo o recibimento? Non sei se estades, pois, eso, recibindo comentarios ou feedback da xente, Sí, amigos, sí. etcétera. De momento a verdade é que o resultado é moi positivo, sempre nos están dicindo que lles gusta moito, como quedou o videoclip. Creo que ademais arroupa dunha forma moi bonita a canción, non? Sí, Entón, a verdade é que de momento, feedback positivo a tope. sí, sí, sí. Sí, no, a verdad que está moi guai, é unha, polo menos a miña opinión persoal, é unha canción que é como que transmite así moi bo rollo, non? Ujú. A verdade é que Minguante ten un pouco esas dúas variantes, digamos, esa variante máis, o que diste de bo rollo, ten varias cancións no Sí, disco, e logo ten tamén cancións moito máis, escuras, digamos, non? E si sí, preferíamos facer un videoclip da primeira parte, non da segunda, non? claro, claro. Em, E digamos que, como diría, eu creo que experiencias como estas, non, que serven parte de gravar, tamén para aprender máis, non, sobre a nosa historia, a nosa cultura, porque de feito ese é un dos obxectivos da campaña. Non sei como ves, bueno, vos supoño que ao vivir ali ao lado xa coñecedes toda a historia, pero sei como vedes se pensas que tamén pode axudar, pois, por unha parte, a darvos a coñecer vos, pero por outra parte, pois tamén dar a coñecer un pouco pois o patrimonio e a cultura, Sí, non? eu penso que sí, de feito, un pouco a experiencia deste día, simplemente co videoclip, é un pouco de xente preguntándonos polas torres e por Mm, isto. Entón, tamén aproveitando pois os materiais que ides sacando, que se van sacando sobre as torres estes días, pois tamén estamos mandando e, bueno, esta é a historia, non? E creo sí, que lle ven moi ben, non? sí, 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 no, sí, porque conxuga moi ben eso, pois que a música co patrimonio, non? Eu ainda foi onte a media mañá que se publicou no Ujú. Instagram que está tendo ali tamén bastantes reproducións e compartíamos nas historias e algunha, bueno, sempre hai xente, non, que nos responde as historias, que comenta e tal, e había unha persoa que dicía que sin ter que ver, digamos, a letra co espazo, é como que encaixa moi ben todo, non? O sea, no resultado final encaixou moi ben. Sí, eu creo que sí, a verdade é que, xa che digo, esta canción que en concreto é miña, non e sí, tiñamos pensado algún tipo de videoclip diferente totalmente para ela. Ao sí, final estou moi contento de que teña estas imaxes, non? sí. E logo, por exemplo, despois, bueno, de participar eso neste proxecto, na grabación, onte saiu o vídeo, hoxe a conversa, pensas que, digamos, esta campaña pode ser útil tamén pois para dar a coñecer as bandas e música en galego, neste caso, pois a vosa? Eu espero que sí, non? Creo que é unha boa plataforma, digamos, para amosar a bandas emerxentes da música galega. De feito, bueno, máis ou menos as outras bandas que participan no proxecto xa as coñecía, Sí, ou a maioría, pero si é verdade que en algunha non, e me serviu para ver música nova en galego, que eu debería coñecer e non coñecía neste caso, así que claro, supoño que o resto da xente lle servirá tamén como imaxe do que somos nós, non? claro. Dicías aí que deberías coñecer e non coñeces, eu tamén é certo que non todas as bandas que participan, ou seja, sí que coñecía o nome, pero Ujú. ti non coñecía moito máis, non? E non todas. É certo que, bueno, non temos por que coñecer non todas as bandas, pero crees que eso pode obedecer a que, bueno, é necesario precisamente proxectos como este, non? Para que divulguen a música en galego, porque precisa Totalmente. de maior divulgación. Claro, totalmente. Eu penso que temos agora mesmo unha escena galega tremenda, en case calquera estilo que se che ocorra, hai bandas Sí, facendo cousas maravillosas, pero é verdade que peca dunha falta de difusión tremenda nos medios públicos, sobre todo. sí, Entón, creo que campañas como esta son super necesarias para que a xente nos poña cara, ¿no? sí.
Comentaba outro día na charla esta con Sofía Espeñeira, falábamos que é como que hai moitísimos grupos en galego, moitísimos de distintos estilos. Por exemplo, que lle comentaba eu que hai pouco lía nun artigo que decían que no 2010 había sobre 20 bandas de música de hip hop en galego, agora hai máis de 150. Claro. Están saindo en moitísimos outros estilos, moitísimos variados. Sen embargo, a maioría da xente non os coñece, non? Quero dicir, é como que existe esa creación, pero logo hai unha barreira para chegar pois ao público. Sí, eu creo que está claro que hai unha barreira ademais na propia tele pública, non? Nos propios medios públicos, que non sei moi ben como podemos solucionar, pero sí é verdade que hai unha serie de bandas, centenares de bandas agora en galego, facendo unha música maravillosa, temos que intentar coñecelas, non? Sí, nós temos, por exemplo, no Spotify e na página web unhas listas de música en galego, Ujú. lembro actualizando, sobre todo ao comezo, a página web de orgullogalego.gal, que agora son máis de 600, pero bueno, seguro que faltan moitísimas, Claro. pero moita xente avisábanos meter esta, tal, e todas dicían o mismo, e era que lles faltaba eso, non? Eso, máis espacio de difusión na televisión, na radio, na propia prensa, incluso tamén, pois, nos festivais, que era algo que ahora volve a estar estas semanas outra vez, Sí. digamos, no debate de que fai falta moitísima maior visibilización, xa hai algúns festivais que o fan, non? Pero moitos outros que non. E cando se fai, tamén pois en horarios moi malos e tal, e quizáis queda aí un pouco pois ese camiño por percorrer, non? Sí, e bueno, eu animo dende aquí a todo mundo que escoite máis música actual en galego, que hai un montón, e que a verdade é que é maravillosa, non? Pois sí, pois sí. Visto un pouco, bueno, despois unha valoración despois de participar neste proxecto, a pregunta que lle fago a todos é se repetiríades unha iniciativa como esta. Sí, nos encantadísimos. Aparte xa che digo que houbo moi bo rollo co equipo, portáronse Sí, moi ben connosco, e o resultado foi maravilloso tamén, así que encantados, vamos. sí, o videoclip está moi guai. Eu, aí, unha dúbida que teño moitas veces é, cando gravades o videoclip, lóxicamente non estades tocando, non? Pero tedes música quero dicir, tedes o tema de fondo ou algo para poñeros en Sí, así? sí, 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 temos. Sí, Temos nos no noso caso non era moi problemático, porque, bueno, estábamos con 2 guitarras eléctricas desenchufadas ali, entón escoitábamos perfectamente a canción. O que nos comentaban dende o equipo que gravaba era que, claro, que o problema cando había bandas que levaban moito, non, digamos, unha batería ou un tal, claro, era realmente complicado escoitar o playback, non, tal, sí, sí. A verdade claro. é que no noso caso foi moi fácil iso. Sí, sí, claro, porque ao ser menos tamén, claro. E xa entrando no final e preguntando pois un pouco do futuro, tedes xa planificado sacar algún novo disco? Estades xa traballando niso? Sí, o que pasa que eso, que che dicía que tamén Minguante, o sea, os dous Minguante, pertencemos a unha banda infantil que se chama Música Miúda, que tamén sacou libro disco este ano, Sí, entón tamén estamos facendo as presentacións. Eu tamén gravo en solitario, entón, bueno, supoño que sacarei algo este ano ou o que ven, pero a idea con Minguante, o acabar o verán, digamos, frear un pouquiño, ver que o que temos novo xa, sí, e ir pouquiño a pouco gravando cousas de cara ao seguinte traballo, sí. sí. Pero non tedes, digamos, plazos No, prazos non, pero bueno, a nosa idea é iso, é o acabar o verán, comezar xa a gravar un par de temas que supoño que en 2024 escoitaredes por aí xa. sí. Por exemplo, se a xente que vos quere ver, vos quere coñecer, a día de hoxe, que datas tedes pechadas que se poida saber que vades a tocar? Pois, mira, teño que miralas no móvil, pero sei que tocamos a semana que ven na Casa Museo de Manuel María, en Sí, Outeiro de Rei, sí, do Rei. espera que vos direi por aquí, porque temos un montón, pero non ma sei de memoria. Nada, que Estaremos o 22 na Casa Museo Manuel María, o 29 no Transistor en Bertamiráns. E logo xa en maio, pois teremos por aquí algunha cousiña que xa anunciaremos que non está pechada, pero sí. De sí. momento tedes 2 datas por aí. Entón,
recomendar a xente, non? Que vos siga, que vexa as vosas redes, porque tamén aí pois será o xeito de informarse. En que redes estades hoxe disponibles? Estamos en Facebook, Instagram, temos canle de YouTube onde subimos cousiñas sempre. Logo, bueno, eu a nivel particular ando por todas as redes sempre, así que poden buscar por Twitter, TikTok, calquera cousiña, ando por aí. Pois nada, eu animar a xente, deixei por aquí no chat, vou non deixar outra vez o videoclip coa ligazón de YouTube, animarvos a ver o videoclip, a seguir as súas redes sociais, e nada, pola miña parte nada máis, hai a idea, pois, hoxe era dar a coñecer pois, un poquinho este proxecto e tamén dar a coñecer a Minguante, como digo, eso, pues, estad atentos, porque esta semana tamén vamos a sacar outra publicación máis nas redes co videoclip e tamén pois contando algunha historia do propio espazo das Torres Altamira, entón nada, pola miña parte nada máis, para benizarvos polo vídeo, pola banda e agradecidísimo de que estiveras hoxe por aquí. Nada, moitas grazas a vos por invitarnos. Nada máis, deixoche marchar, vou continuar un minutinho máis, e nada, animarvos a ver o videoclip e a seguirlos nas redes, vale? Veña, Graciñas. chao, chao, chao. Vamos a quitar o banner este de aquí, aí. Nada, pues moi interesante, eu estes días estiven escoitando un poquinho máis o grupo e a verdad que está moi guai, fai música moi chula e eu recomendo ver o videoclip que aparte está funcionando moi ben tanto no YouTube como no propio Instagram, non? E tamén esta semana nas redes vamos a facer unha publicación dos 4 primeiros videoclips cunha imaxe, bueno, con enlace de cada e que eu aconsello ver. Nada máis, antes de marchar, dicirvos tamén un par de novas. Este xove vamos a estar novamente en directo ás 9:30 coa banda Sons of Exodus. Vai ser, si, ás 9:30, non, ás 9, perdón. E a semana que ven, o mércores, ás 8, vamos a estar xa dentro deste proxecto digamos que enmarcada desta campaña de Xuseia non vai estar connosco o Ravelo. Entón, esa vai ser a penúltima conversa desta campaña que eu animo vos a seguir. Estaba vendo aquí se hai algunha canle para facerlle raíz, non hai. Entón, nada, vamos a despedirnos e nada, novamente, graciñas por estar aquí. Tamén dicir que estamos intentando ver se preparamos unha conversa sobre todo o tema das tradicións os maios para finais este mes, pero non prometo nada porque, bueno, estamos a ver se podemos concretar con esta persoa. Nada, agradecidísimo a xente que estades aí conectada. Xusto vin agora que deixabades unha pregunta no Instagram ou non ter conta no Twitch para o grupo, pero bueno, está respondida porque o que preguntabades era sobre os concertos, entón está respondida, pero a maiores, bueno, se non se escoitou, ver as súas redes, porque aí anunciarán todo, e nada máis. Vémonos os xoves ás 9:30, ás 9, perdón, con Sons of Exodus. Vale? Veña, chao.